Bueno, pues boa tarde a todos e a todas. Vamos a dar comezo ás comisións informativas previas ao pleno deste mes, comenzando por a primeira delas, que é a Comisión Informativa de Administración Provincial, Transparencia e Emerxencias. Conforme o orden do día previsto para a mesma, temos como sempre no punto primeiro a acta anterior, que tamén, como sempre, se non hai alegacións, entendemos que queda aprobada. E logo temos no segundo punto a contratación da concesión de servicio público supramunicipal de recollida e recepción de residuos industriais non peligrosos e especiais. Lago, sí, José María Lago. Sí, bueno. Boas tardes a todos. Nada, é a contratación do servicio do Centro Verde de San Cibrao das Viñas, que papula en funcionamento, non ten moito máis que a tramitación administrativa. Contratación da concesión, vale. Aprobación. Moi ben. Bueno, turno de intervención para os grupos. Grupo non escrito, Grupo Democracia, Bloque e PSOE. Vale, entón votamos, non? A favor. Os demais, reservas, isto como sempre, vale. Vamos a fazer xa por defecto, se non hai tal, salvo que algún queira votar en contrario, deixo o di expresamente. Vamos, mocións de urxencia non temos, non? E rogo se pregunta esta comisión, en principio tampouco, non? Vale, pois vale, este é fácil. Queda terminada esta primeira comisión. Vamos logo ca segunda comisión, a Comisión Informativa de Contas, Facenda e Recursos Humanos. Como sempre, punto 1, aprobación de acta da sesión anterior. Ok, queda aprobada. Punto 2 e 3, propoñemos un debate conxunto, non? Porque son aprobación inicial das ordenanzas fiscais. Por un lado, no punto 2, reguladora da taxa por autorización das obras e instalacións ou realización de actividades no dominio público viario e na zona de protección das estradas provinciais e por verificación de actuacións suxeitas a declaración responsable. E na 3, a aprobación inicial da ordenanza fiscal reguladora da taxa por utilización privativa e aproveitamento especiais en vías provinciais. Ten a palabra Marta Non. Bueno, moi bo día a todos e a todas. A actualización destas ordenanzas que tedes aí que para velas, pois basicamente é porque son as ordenanzas super antiguas, moi antiguas, que teñen máis de 25 anos, unha 25 anos e outra 30 anos, que de feito estaban todavía en pesetas, e entón o que se fixo foi actualizarlle distintos temas, por exemplo, o cambio de moneda e de cuantía, un novo método de cálculo poñendo gravamen este de 2% anual, cambiouse o mapa de valores provinciais
e puxeronse unha serie de cuotas fixas autorizadas dependendo da obra que se vai a facer. E é un pouco eso, é actualizar en base a fixo a área, obviamente, os técnicos da área, que fixeron de acordo, bueno, pois ao que sería en día de hoxe, no día de hoxe, actualizar, non? En cuanto a precios o que está suxeito a declaración responsable e a tasas e un pouco é algo feito polos técnicos da casa. Se tendes cualquier duda, pois sin problema. Moitas gracias. Turno de intervención logo para os grupos, empezando por os non escritos, non, Democracia, non, BNG. Sí. Marín, non. Nada, home, a ver, temos que estudiala máis a fondo, non? E entendemos que hai que actualizalas, evidentemente, porque xa teñen moito tempo. Bueno, en algún caso sí que nos chama un pouco a atención, por exemplo, un exemplo, simplemente, non taxa unitaria por actividade de 219,78 euros. E é para a comprobación das actuacións suxeitas á declaración responsable, o sea, que entendo que é simplemente por ir ali e comprobar, non? E, por exemplo, temos aquí o pintado en permeabilización de fachadas, o cambio de fiestas, a sustitución de tellados, calquera outra actuación de mera conservación, mantemento de edificacións e as cortas de arborado. Claro, se tens que pagar 219 euros por cortar uns árbores na beira da estrada, eu eso casi o facía gratis para que non las cortaran. Non sei se me explico, porque ao final o que acabamos indo nós a cortar. Entón, digo que alguna destas, ao mellor había que... non sei se me... Non creo que supoña nada no global, e ao final sí que en algúns casos, bueno, pues non deixa de ser de 219 euros, non sei se me explico, non? E despois, que ademais, sobre isto, entendo que tamén teñen que presentar no Concello, nos vamos a cobrar, seguramente lle cobremos menos nós, dependendo do importe da actuación, que realmente a Diputación por facer unha simple comprobación. Eu deixo isto en viva da mesa, porque entendo perfectamente que haxe que actualizalas e que haxe que tal, pero ao final, en algún caso, parecen unhas cantidades que se van un pouco do que semellaría lógico, por eso, por unha mera corta de arbolado, que xa nos chega a Confederación, que non fai máis que poñer tasas cando vai cortar a xente, como teña que pagar consenso na de dominio público hidráulico, entre as tasas que paga a Confederación, as que paga a Diputación e tal, igual xa deixan os árboles no sitio, non? Bueno, eu simplemente poño isto na mesa porque polo demais estou de acordo, evidentemente, en caso de tasas, non? Sí, bueno, estamos un pouco na línea, é dicir, hai tasas que nos parecen un pouco coercitivas, digamos, a hora de, sobre todo as privativas da xente, entón vamos a dar unha volta e tal, pero vamos facer seguramente algunha aportación no pleno sobre algún tipo de tasas que nos parece moi coercitiva para, sobre todo no dominio, no aproveitamento do dominio, sino, digamos, nas tasas privativas da xente que fai calquer tipo de obra ou calquer tipo de afectación nas vías provinciais. Sí, concretamente esa que dices ti, Bernardo, pois é unha actividade que obviamente hai un estudio económico, cando se pon as tasas en riba da mesa hai un estudio económico que a sustenta, non? E que justifica canta xente traballa nese tema e hai un coste estimado, non? E concretamente para esa tasa, pois aí, cando se fan ese tipo de comprobacións, o traballo que a xente que intervén é a actuación dun enxeñeiro, 5 administrativos e 2 vixiantes. Entón, bueno, pois un pouco os costes é un pouco a xente que traballa neses temas. Entonces, dependerá, mellor se unha tala dun árbore, claro, se coincide un árbore, pois é moito, pero claro, iso tampouco o podes pois digamos poñer un árbore, 2 árbores, 3 árbores, 5, se son un montón, claro, que ao final pois é un pouco un coste estimado, non? Eu creo que está bastante, por o que nos di a área, bastante contido, que non é ningunha exageración, de todos modos podemos pedir, se queredes ese informe, que vos lo pasen eles, pero bueno, está aí, se sustentan a... Sí. Eu, a ver, vendo así, por a declaración responsable do pintado dunha fachada, 220 euros. E que é así, non... E quanto cobrades vos no concello, por exemplo? Non, por isto, 1%, non prácticamente salve a deber, non sei como facer despois, porque normalmente faixes en base a declaración do interesado
un porcentaxe económico. E a verdade é que, ao final, é certo, cobras, me parece que, non, que o mínimo, non quero mentir agora, non sei se son 10 ou 12 euros de mínimo, precisamente para que non che, para non, tal, para que teña algún coste, non? Pero eu, que non vou facer isto un cabalo de batalla, ni moito menos, pero ao velas, a min chamou a atención, e eu creo que sí que chaman un pouco a atención, porque, claro, Entonces no nos van a... no, exactamente, sí. Claro, só dixen desde o principio, que non... Ou simplemente que dicir que eu non quixera ser o político que tuvera que explicar ao paisano que para aprobar unha comunicación previa non falta que interviñan 5 técnicos e, claro, Álvaro, se nos poñemos a analizar, No, hai cousas que, por exemplo, me sorprende que tú no Concello de Taboadela cobres por certas cousas, que tamén sacaches fai pouco, entón, sí, no, pero palo, entón, pero fíxeno por hai un informe positiva. técnico, entón, facemos o informe técnico, pásanse vos a justificación de cada cousa, mirádelo, pero está claro que hai que cumplir uns mínimos, non? E entón, bueno, se nos poñemos a analizar o que se cobra en cada concello, eu creo que, bueno, non sei se saliríamos... Se é por alusión, te explico. Eu fixe de maneira positiva porque o que non quería o abuso que faría algún paisano e saca máis as certificacións catastrales de 80 fincas que teño no concello. Entonces, claro, eso teve que evitar, indudablemente. Entonces, claro. Si é unha cuestión técnica, miramos esas que hai algunhas que efectivamente poden resultar efectivamente chamativas e a intervención de tantas persoas podese diluir entre a cantidad de cousas que se fagan, non? Entonces, bueno, pues nada, mirámolas, vemos se hai algunha que chama a atención, evidentemente aquí non se fai con un objetivo, ese é un criterio puramente técnico, que non é un criterio político, pero se ten que intervenir o criterio político, intervirá. Vale, bueno, entonces, vamos a votar aquí por separado, porque evidentemente o debate conxunto votar por separado sería a favor con esta cuestión da remisión e os demais non sei se en contra ou non abstense. Vale, perfecto. Ya na outra igual, non? Vale. 2 e 3. Vale. Vale, no punto 4 a aprobación do expediente de declaración de non disponibilidade de crédito do orzamento do 2026, está ben? Toca ya Marta, novo outra vez. Gracias, presidente. Bueno, pois aquí trátase de, como sabedes, estamos suxeitos a un plan económico financiero por non cumplir a regla de gasto no ano 24 e aprobamos un plan económico financiero que afectaba os anos 25 e 26 e este ano facer o peche do ano 2025 pois incumprimos outra vez como xa comentamos aquí, a regla de gasto e a estabilidade. Fundamentalmente a estabilidade debido ao consorcio de incendios, vale? Pois eses aumentos tremendos que se fixeron no capítulo de persoal e basicamente pois que fixeron que se aumentase tanto, pois provocaron un incumprimento na estabilidade no peche do ano 2025. Entón, o que se propón aquí, o que se trae aquí é un acordo de non disponibilidade polo diñeiro que non se cumpliu, por o incumprimento, que foron 3,5 millóns aproximadamente de euros, e en vez de aprobar un novo plan económico financiero que nos propón o órgano de tutela é manter o plan económico financiero tal e como está e traer un acordo de non disponibilidade de crédito relacionado cos gastos de persoal, porque é o único capítulo que podemos tocar, porque como ben sabedes, a presidencia quixo para facilitar, non? Digamos, axudar os concellos por facer modificacións de crédito tanto para axudar os concellos como para facer manter ou sacar adiante temas da propia casa. Entón, como eses capítulos non se podían tocar, o único capítulo que se podía tocar era o capítulo de persoal para, digamos, bloquear eses 3,5 millóns de euros no tocante o capítulo de persoal e poder cumplir así, se este ano se cumple, non se tocan estes cartos, basicamente un resumen para entendelo todos, estaríamos cumplindo o plan económico financiero, cruzando os dedos, e poderíamos tirar adiante. Ese é o noso objetivo. Entón, o que facemos, o que traemos aquí, é o acordo de non disponibilidade tendes aí desglosado, destas partidas de persoal que creemos que non van a ser necesarias, porque, bueno,
cando aprobamos o orzamento para este ano, pois era un orzamento que iba dotado amplamente no capítulo de persoal, pois porque hai que dotar todas as prazas, hai que teñamos unha oferta de emprego en marcha e non se sabía cando se iba a empezar e cando se iba a terminar, entón, bueno, pois se dotou a principio, obviamente, este orzamento á Deputación ven o ano anterior, no mes de outubro do ano anterior, co cual non sabes exactamente o que vas a despois a gastar en persoal. Entón, a estas alturas do ano creemos que podemos bloquear estes 3,5 millóns e cumplir co plan económico financiero e poder, bueno, sanear un pouco pois as contas. Sabedes que somos unha administración que non ten débeda, que é unha operación, son operacións contables, obviamente, que están suxeitas ás reglas fiscais impostas polo Goberno Central e que son injustas, como lo hemos repetido constantemente, e con esto agardamos cumplir o plan e bueno, pues salvar a estabilidade este ano. Cualquier dúbida, pues Moi ben, moitas gracias. Bueno, turno de intervencións, non grupo Democracia, tampouco. Entendo que son, polo que trasladaba a Uceira, vacantes, non? Que son plazas que incluso que ainda que se cubran, pois non se van a cubrir todo o ano, entonces ese descarto que eso sería o que se toca. O que non se toca, mellor dito. O que non se toca, non o que se toca. Xa sabes. Ben, sí, nada. Perfecto. Bueno, o grupo 5 é a delegación da Administración Provincial do Servicio de Facultades de Legal Sendo Voluntaria Exclusiva da multa por extracción do texto recibida a aviso de tráfico, circulación de vehículos, motor e seguridade viarias nas ordenanzas municipais na circulación do Consello da Rúa. Marta Nova. bueno, isto é a delegación do Concello da Rúa das multas de tráfico nesta Deputación, de acordo que vos explica aí a delegación e nada máis. Eu creo que respetar a autonomía municipal que quere delegar na Deputación, que unha vez máis pois fai axuda aos concellos e sobre todo nesta zona que eu creo que vai a, bueno, pois a partir do ano que ven con isto e con outras delegacións que xa están previstas polo Concello do Barco, pois eu creo que o compromiso do presidente de ter ali unha oficina constante da Deputación pois vai a ter todavía moito máis valor e importancia, porque a partir do ano que ven pois o Barco vai a delegar tamén a súa recaudación aquí nesta Deputación e se vai a poder conformar pois unha oficina xa con máis entidade. Moitas gracias. Nada, deo nada, Benega. Nós debimos de ser os primeiros que nos acollimos a este modelo de Allariz. Quero agradecer aos traballadores da Diputación, os Migueles, en este caso, sobre todo, porque estamos rompendo bastante a cabeza, porque é algo así novo e, por lo tanto, complicado, non complexo na tramitación, pero están facendo un esforzo importante e nós estamos intentando adaptarnos tamén a este sistema. Feito, xa temos falado que seguramente o mellor sexa incorporar unhas tablets para poder axilizar o modelo e ir máis áxiles, porque senón ao final as notificacións entre nós, a Diputación e o particular pois acaban sendo un pouco complexas. E simplemente deixar isto en riba da mesa, que eu non sei se o temos falado alguna vez, os meus compañeros outro día cando falaba con eles decíanme que sí, e pois a verdade é que igual hasta o deixen eu e non me recordo, non? Falando un pouco da delegación das facultades de recadación, isto deixo en riba da mesa sabendo que pode ser un tema complexo, o sea, non digo que sea para xa, pero nós este ano, e moitos dos concellos que aquí están tamén, supoño, nos concederon un coordinador que antes era popular, que agora o nome non mo sei porque bueno, un nome composto moi difícil de dixerir para a miña cabeza. E entón, normalmente facíamos nosos procedementos e, bueno, íbamos facendo como podíamos, pero ahora é verdad que o agardo exprimir ao máximo a figura deste coordinador de revisión das parcelas, etc. E o problema con que nos atopamos como Concello é que ao final, claro, nós se impoñemos unha sanción, mandámola a nós, lóxicamente, e se non atopamos dentro do Concello contra quen ir, queda aí a cousa.
porque non temos capacidade para ir máis alá, o sea, nós como concellos, e a Triga non nos acepta a delegación deste tipo de sanción, non? Entón, eu sei que sería un problema, pero mellor, tamén o digo claramente, eu como concello non teria ningún problema, e falo de máis, porque isto non dixe a alcaldesa, pero non teria ningún problema en ir non o 10%, nin o 15%, o 20%, o 30%, o 50%, dame igual, porque sería máis que nada a función de que todo o mundo soufera o que de que estamos falando cando falamos do tema de limpeza de superficie. Os concellos non somos capaces de asumir, o temos todo claro. Entón, non sei se desde a Diputación, con algo de bueno, mirar ben os medios que temos, pero agora que temos optado que xa estamos empezando a implementar outro tipo de sancións dentro do procedimento, e tendo en conta que o procedimento teríamos que facer o Concello, o único que sería o tema da sanción, non? O resto, evidentemente, temos que facer os Concellos. Eu aí non tal. Pero despois que esta última parte, porque sí que tería outra capacidade coercitiva, porque ao final, se non vai pola vía ordinaria, ou se non pagan en ordinaria, pódese facer un embargo, pódese facer tal, e os concellos chegamos aí e nos quedamos aí e a xente sabe e mira para nós e encima casi algún se ríe de que te quedaches no punto ese, non? Entón, deixo aí, non é un tal, pero bueno, visto que estamos camiñando neste sentido, pois a mellor podría ser unha opción, insisto, sabendo que o traballo gordo teríamos que facer os concellos, que é a parte de facer a revisión e montar o expediente. Nada máis, moitas gracias. Bueno, pues agradecemos a reflexión, que seguro que ten recorrido. Eso de nada, vale. Entonces, votamos. Vamos, entonces é o tema da rúa. A favor? Vale. Se votades en contra da rúa, matarnos. Vamos, siguiente, punto 6, aprobación do expediente número 5/2026 de modificación das bases de execución do orzamento vixente da Diputación Provincial de Ourense. Novamente, Marta Novo. Bueno, pois aquí modificamos. Primeiro é un erro, corrixir un erro que houve na modificación anterior, na número 4, no tocante ao capítulo dunha das obras do Concello de Larouco, non? Hai un error aí e é cambialo de capítulo nada máis. O segundo tema é ampliar o crédito regular nesta base, nas bases de execución, concretamente na base número 13, na aplicación orzamentaria que corresponde ao tema dos ecobarcos, que estén, o que é a partida que este aquí contada nas bases de execución para que se poida ampliar cando se recaude o pouco que se poida recaudar dos precios públicos dos ecobarcos, pois que se poda ir ao proxecto dos ecobarcos e non quede por aí desperdigados e que vai ao proxecto. Non hai que ter a partida nas bases de execución, non estaba, e a incluir esta partida que vedes aí. Despois, na base 15, pois van unha cousa, bueno, un tema que nos piden dende contratación e desde intervención, porque, bueno, chegando final de ano, cando se empezan a facer contratos, ou sea, pasamos o ano facendo contratos, obviamente, pero chegan finais de ano e pois distintos servicios fan contratos, propoñen contratos que logo non van a ser posible de sacalos, porque están contratos, por exemplo, en aberto. Se tú empezas a licitar un contrato no mes de novembro, obviamente, non vas a ser capaz de leválo a cabo, non? O que se fai aquí é decir que hasta o 15 de setembro se acepta a tramitación, digo para os servizos da casa, isto é algo interno, que hasta o 15 de setembro se aceptan a posibilidade de facer contratos en aberto, contratos grandes, e hasta o 15 de novembro os contratos menores, vale? Hasta aí queda limitado, porque senón non se capaz despois de executar e con eso poder executar os cartos no ano correspondente, poder cumplir o plan, bueno, pois as nosas reglas fiscais. Entón, un pouco esas tres cousas que van na modificación das bases. Moitas gracias, perfecto. Venga, nada. Simplemente que me parecen cuestións de índole burocrática que creo que é asumible e aceptable. Perfecto. Democracia? Non. BNG non. Nada. Vale. Venga, vamos a votar. A favor? Votades. Vote coacción. No, pero explico por qué. No, a ver, unha broma.
un tema de criterio, vamos, hai unha modificación ainda que sea mínima da tal, activémonos ou non vale. Ah, vale. Me quedo máis tranquilo. Vale, nada, gracias. É unha broma. Venga, séptimo, aprobación do informe da Conta Xeral da Diputación Provincial de Ourense, do Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, do Consorcio Provincial do Servicio contra Incendios e Salvamento do Consorcio de Salvamento e do Consorcio de Augas de Valdeorras, é dicir, Diputación, Inorde, Incendios, Consorcio de Incendios e Consorcio de Augas de Valdeorras. Outra vez, Marta Nova. Pois aquí non vos vou a soltar o rollo de cual é o resultado da conta xeral, tedelo aí para ver. Son as contas xerais da Deputación e dos seus organismos e, bueno, pois aí destacar outra vez o mismo, porque como estamos falando de bomberos todo o rato, pois o CIS é un tema que é para ter en conta, porque, bueno, pois é increíble co todo o que se leva subido o que siguen protestando e bueno, pois é un pouco eso solamente, que vexades aí o balance de situación, que eu creo que con isto pois se respostan moitas cousas. Moitas gracias. Boa tarde, que non o dixen antes a todos e a todas. Simplemente decir que isto é un documento contable, sin máis. Un documento no que se reflicten os datos económicos e os movimentos económicos e que, polo tanto, non ten máis trascendencia no papel que unha información contable. Moitas gracias. Gracias. Democracia? Non? BNG? Non, simplemente sinalar, eu entendo, se entendín ben, que o vi rápido, que nos vamos a máis de 200 millóns de euros ao final de orzamento real, o sea, partimos de 110, era así, e acabamos en 201 ou 202 millóns de euros, que sí, claro, todas as modificacións, e despois as incorporacións, claro, e despois nos quedaría un remanente de tesorería de 85, pode ser? Ou non ben? Non queda nada de remanente? Non. Entón quedamos 85. E que eu vim por aí? 89 que era eso? Ah, foron as modificacións. Vale, claro, sí. Xa non fundimos. Eu decía, a ver se temos aquí máis peixes ainda. Xa foron as modificacións de crédito. Moi ben, pois nada máis. Sí, claro. Vale. Vamos ca Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural. No punto primeiro está a habitual aprobación da acta, que como sempre entendo que queda aprobada. No punto 2, 3, 4 e 5 que propoñemos como debate conxunto lóxicamente por a identidade prácticamente do
do tema homoxeneidade dos temas a tratar. Vamos a debatir logo, se os parece, a aprobación inicial das bases reguladoras do programa de cooperación Ben Ourense para o servicio de axuda no fogar básico no punto segundo, a aprobación inicial das bases reguladoras do Ben Ourense, concesión de subvencións do punto de atención infancia PAI punto terceiro, as bases reguladoras para a subvención para os servicios complementarios de atención á infancia no punto cuarto, e no quinto, a aprobación inicial da base reguladora do programa de cooperación Ben Ourense para persoal técnico no ano 26. Para expoñer todo iso ten a palabra Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, boas tardes a todos. Bueno, pues un pouco para falar en cada un dos programas, no que respecta ao tema do servicio de axuda no fogar básico, bueno, trouxéramos xa estas bases á Xunta de Voceiros, en este caso xa se falou e xa se chegou a un consenso, neste caso cos diferentes representantes dos grupos, no que fixemos unha modificación precisamente para poder colaborar na cofinanciación da dependencia sin meternos directamente nunha competencia que non ten neste caso a Diputación. Entón, por un lado temos un orzamento de 1.550.000 euros, que son 100.000 euros máis con respecto ao ano anterior, 205.000 euros deste 1.550.000 vai para a digitalización, 3.500 euros para concellos de máis de 5.000 habitantes, 2.500 para de menos de 5.000. E o que o SAF básico é 1.345.000 euros. Neste caso, o cambio que implementamos é que permitimos que se digamos, metan a xustificación ata o máximo do 35% do importe gastos vinculados a persoal que traballe pois, no que é o servicio de axuda no fogar, é dicir, pois, os traballadores sociais, que sí que reciben unha subvención por parte da Xunta, pero non cubre a totalidade do coste. Bueno, pois podes implementar ou podese poñer costes vinculados ao servicio que non sean directamente sobre as horas, ata chegar a un 35% do que é o importe subvencionado. Entón, de alguna maneira, pois podemos, porque é verdade que hai concellos que non cubren a totalidade do gasto do SAF básico, porque non prestan SAF básico, porque teñen horas pendentes en dependencia, ou porque non teñen traballadoras para poder leválo a cabo, e así desta maneira, digamos que non van a ter que devolver fondos á Diputación e van a poder repercutilo neste caso no que é a dependencia sin cubrir as horas, e non directamente pois, subvencionando o persoal que está escrito ao servicio. Eso sí, coa limitación de que non se poden minorar as horas prestadas do ano pasado, non se pode minorar máis do 20%, é dicir, que polo menos hai que prestar o 80% do número de horas que se prestaba ano pasado para que a xente tampouco desvirtúe o que é o programa neste caso do SAP. Explicarei non máis pormenorizadamente no pleno, pero bueno, un pouco este é o cambio máis importante, podemos volver a pedir anticipo e demais, entonces, bueno, digamos que, bueno, creemos que é un cambio importante que atendeu neste caso a área e que atendeu de acordo, pois, un pouco a reclamacións, as peticións, deste caso dos diferentes grupos. Despois, con respecto ao tema da atención, dos puntos de atención a infancia ou non? Sí. Sí, perdón. Do punto de atención á infancia, bueno, aquí neste caso temos 150.000 euros, aquí xa non competitiva, e por outro lado, pois temos diferentes puntos de atención á infancia na provincia de Ourense. É verdad que os concellos que teñen un nivel demográfico máis alto, bueno, un menor, digamos, van a recibir un pouco máis que os outros, pero, bueno, aquí é repartir os cartos entre as solicitudes que haxa dos pais que estén ahora mismo en activo na provincia. Por outro lado, o tema do que é o servicio de cooperación á infancia do Ben Ourense, pois neste caso, bueno, son servicios complementarios que buscan a conciliación familiar da vida laboral dos pais cos nenos. Entonces, por un lado, exixiría 6 meses dun servicio de conciliación familiar que teña un mínimo de atención de 5 días á semana durante 6 meses, ou tamén cubriría neste caso algún programa de conciliación que se estableza pois, no período de verán e ten que ser como mínimo tamén un mes. Aquí hai 150.000 euros e tamén bueno, sería repartir entre todas as solicitudes que se presenten. E por outro lado está o que é
o programa de cooperación do persoal técnico, que en este caso case son 300.000 euros, e aquí, bueno, é non competitivo, establecese para concellos de máis de 5.000 habitantes, de acordo pois, aos criterios que están establecidos, e de feito xa vedes ao final a tabla na que xa se reparten pois un pouco en función dos módulos, dos subgrupos e demais, pois os diferentes importes que van a recibir, pois neste caso os concellos de Allariz, Barbadás, o Barco de Valdeorras, o Carballiño, Mancomunidade de Verín, Mancomunidade do Carballiño, Mancomunidade do Ribeiro, Mancomunidade de Santa Águeda, Mancomunidade de Terras de Celanova, Pereiro da Guiar, Ribadavia, Verín e Xinzo de Limias. Está aquí establecido pois os importes que van a recibir cada un dos concellos ou mancomunidades precisamente para a contratación de persoal técnico. Por o demais, non hai nada máis que dicir, en todas cabe que se poda pedir o anticipo e despois o resto na xustificación e con respecto ao tema do SAF básico, unha cousa que non dixen, xa están repartidas as cantidades e despois se sobra remanente, pois volves a repartir entre, se algún concello pois non vai a pedir todo ou non xustifica todo, volveríase a facer reparto entre todos os concellos que soliciten, sobre todo os que o ano pasado gastaron maior porcentaje. De momento que nada máis, gracias. Muchas gracias. Ben, vamos a empezar. Nada. Non escritos nada, democracia, non. Venga. Bueno, pois, nós en principio, bueno, todo o mundo cree máis, evidentemente, pero sabendo que isto que hai, e ademais sigo incidindo en que o mellor os servicios, este tipo de servicios pois, serían en boa medida competencia da Xunta de Galicia, non? É certo que o que se millora, no, incluso na justificación, que o mellor é algo que non trasladaches, porque a justificación vai ser bastante máis sinxela e máis áxil, que teñen tratado as técnicas a este respecto, e bueno, sí que agora non nos podemos queixar porque a Diputación apaga 19, a Xunta 17, a nos costa nos 24, estamos aí todos un pouco, non? A ver como vai o do SAF, porque e isto xa falando así máis en serio, a ver que para os concellos, especialmente para os máis pequenos, as partidas que se adican aos servicios sociais comprometen en boa medida a viabilidade da estabilidade orzamentaria dos concellos, non? Entón, bueno, eu creo que isto sí que ten que seguir sendo un cargo de batalla, unha inquedanza que lle temos que seguir a trasladar cara arriba a Xunta e eu despois non discuto que ela ya teña que trasladar ao Estado, pero teñen que arreglarse e dende logo pagar o que se debe, porque además creo que xa trasladei aquí en algunha ocasión que falando con compañeiros que levan concellos en concreto en Andalucía, lles cubían todos os gastos e dicían que así todo lles daba moitos dolores de cabeza e eu dicía, Dios nos dera dolores de cabeza a nós en ese sentido, porque claro, eles conseguían cubrir todos os gastos coa aportación que facían entre basicamente que eles a Xunta lle daba o diñeiro á Diputación e xestionaban despois o diñeiro que era da Diputación. Bueno, supoño que ten outro modelo, non? Pero ao final o caso é que eles non tiñan que poñer nin un euro en atención ao SAF, o cual é un factor diferencial. Por lo demais, bueno, nos entendemos que isto é unha mellora e, por lo tanto, así o apreciamos. Moi boas tardes a todas e todos. Nada, solamente a decir que sí que é verdade que hai unha mellora sustancial nas bases do programa de cooperación, non só na forma de justificar, sino tamén un pouco, é dicir, hai máis partes que se vai a financiar. Sí que temos que revisar porque hai un par de cousas que non nos quedou moi clara nada, o noso voto vai a ser reserva de voto, pero bueno, sí que vemos sustancialmente as outras que non se modifica casi nada, que máis se modifica sí que bastante as bases reguladoras do programa, nada máis. Sí, Patricia. Sí, bueno, neste caso, digamos que se modificaron estas un pouco porque era unha petición incluso que se levou a cabo en pleno, entonces, bueno, sí que había unha intención de alguna maneira, axudar aos concellos a baixar un pouco a carga económica con respecto á dependencia, sin desvirtuar pois, o programa do SAF básico. Entón, por outro lado, un pouco que decía Bernardo, eu estive hoxe na comisión da FEGAM de Servicios Sociais, que estaba a túa alcaldesa presidindo, o informe que hai é que
é moito máis caro o servicio de axuda a domicilio en Galicia e que, ademais, os galegos prefiren a axuda a domicilio antes que ningún tipo de servicio alternativo, nin residencias, nin demais. Entón, igual tamén pode ser que a carga económica en concellos como mellor, ou ayuntamientos, en este caso de Andalucía, sexa moito menor, porque igual non hai tanta carga en ese caso, porque igual prefiren ir a unha residencia ou depender dun centro de día ou non sei, habría que darlle unha volta, pero efectivamente é que aquí a particularidade da xente que prefiren permanecer no seu domicilio, que tamén é entendible, lóxicamente, se ten posibilidades de estar no seu domicilio antes de pasar, neste caso, a unha protección externa. Entón, bueno, e con respecto ao tema da xustificación non me parei nela, porque, bueno, falaremos máis no pleno, pero si teño que poñer en valor que hai unha comunicación moi fluida tanto entre o Departamento de Benestar Social e os traballadores sociais dos concellos. De feito, últimamente ten habido moitas xornadas formativas e informativas e hai un alto porcentaxe de traballadores sociais e outros técnicos municipais vinculados aos servicios sociais que están acudindo e que hai unha comunicación e unha fluidez de traballo importante. E iso tamén é importante porque, lóxicamente, pues, fai que se podan mellorar as bases, incluso se podan mellorar as justificacións e que efectivamente sexa moito máis fácil o traballo pues, en común, porque ademais hai subvencións que teñen que justificar e non só estas, entón é moito máis fácil así. Así que, digamos, darlles parabéns ao equipo técnico da Diputación e tamén ao equipo técnico dos concellos que están nos servicios sociais, porque hai reciprocidade e comunicación, que é moi importante. Ben, moitas gracias. Alguna intervención máis? Non? Vale, entonces, bueno, vamos votar por separado, non? Cada unha delas, votamos todos, temos o mesmo sentido do voto en todas, sí. Vale, entonces, ben. A favor? Abstención os demais, non? Moitas gracias. Entonces, queda aí. Punto 6. Neste caso, en moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego, demandando o inmediato pagamento de axudas para os lumes por parte da Xunta de Galicia. O portavoz Bernardo. Sí, boa tarde de novo. Bueno, todos sabemos, por lo tanto, tampouco vamos a repetirnos moito, da gravísima vaga de lumes que tuvemos nesta provincia o ano pasado, que afectou a zona do Larouco, Chandesa e Queixo, Oimbra, Mezquita, Viana de Conso, Maceda, e máis, comarcas, prácticamente todas as comarcas da provincia de Ourense, calcinando 118.000 hectáreas, según os datos da Xunta, 140.000 según o sistema Copérnicos europeo. Despois desta vaga de lumes, houve unha tentativa, vamos a decirlo así, porque vamos a ver despois os datos de axuda, por un lado da Administración Central do Estado, que outro día se me queixaba amargamente o señor subdelegado do goberno de que xa deran, sobre todo os agricultores e gandeiros, unha axuda importante, parece que era 15.000 euros, e que non tuvera moita repercusión, e por outra parte tamén da propia Xunta de Galicia, que xa no momento cualificábamos como que serían insuficientes e ademais moi burocratizadas. Daquelas decíamos que non, pero chegamos ao momento actual e o que vemos é que efectivamente, en boa medida, esas solicitudes por danos por lume, que foron 1.550 axudas solicitadas a nivel de todo o país, 1.358 delas correspondense con solicitudes de persoas e empresas afectadas nas distintas comarcas de Ourense, especialmente na zona oriental, lóxicamente porque era a máis afectada polos lumes. E no mes de marzo de 2026, segundo datos da propia Xunta de Galicia, os expedientes tramitados eran os seguintes: solicitudes aprobadas 297, o 19%, solicitudes pagadas 233, o 15%, solicitudes en tramitación 1020, o 66%. Estamos a falar, pois, que a marzo do 2026 o 66% das axudas solicitadas non é que foran denegadas, porque tamén cabría posibilidades, se non estaban ben feitas e que se denegaran. Non, estaban en tramitación. E non entendemos, para nós é incomprensible esta situación de deixadez por parte da propia Xunta
logo de terse comprometido a efectuar este pagamento antes de rematar o ano 2025. Por eso, solicitamos instar a Xunta de Galiza que se agilice e se faga efectivas as axudas comprometidas coa veciñanza afectada polos lumes e trasladar a ausencia do presente acordo á Consellería do Medio Rural. Nada, moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervencións no escritor non, democracia, non, PSOE. No, solamente decir, bueno, vamos a reservar o voto como sempre, pero bueno, sí que é verdade que a dos exposición de motivos, máis do 50% das axudas están en tramitación a día de hoxe, un ano despois da vaga de incendios. Moi ben. Patricia. Bueno, nos estamos recabando datos neste caso para poder contestar da mellor maneira e buscar puntos de encontro. Vale, gracias. Vamos a reservar o voto. Sí. Vale. Nada, vamos a votar, en que cada un xa anunciamos a favor. Non, simplemente indicar Sí, que nós non pensáramos, non, como dicirlo, non tiñamos coñecemento deste dato hasta que nos empezaron a chegar queixas todos os afectados, non? E foi cando solicitamos a Xunta de Galicia a información para ter uns datos certos, porque ao mellor o típico acércanse os 10 que xusto están en tramitación, pero bueno, eles decían que había esta problemática e foi cando pudemos verificar a través dos datos que nos trasladaba a propia Xunta, bueno, pues que hai efectivamente un número moi significativo, de acordo? Oiga, nada. Nós todavía estamos recabando porque creo que os datos varían algo, pero bueno, non sei. En todo caso, vamos a votar a favor. Os demais reservamos o voto, vale. Moi ben. Punto 7. Moción do Grupo Socialista para garantir a equidade territorial nos proxectos industriais estratégicos da Xunta de Galicia e adoptar medidas de captación de investimento industrial para a provincia de Ourense. Pero pois hai Álvaro Villar. Sí, traemos esta moción para debate de pleno, máis que nada para mostrar a preocupación que nos supón que unha vez sí e outra tamén, cando cualquier tipo de investimento importante para que ten algún tipo de probabilidade que se invirta en Galicia, pois nunca se pensa en Ourense, sempre se pensa na Galicia interior, non se pensa na Galicia interior, sempre se pensa nas provincias atlánticas. Unha e outra vez, podemos ver cando se fixo a declaración dos pies dos plan industriais estratégicos, que dos 16, 14 van por provincias atlánticas, no, perdón, 15 van para provincias atlánticas, un solo para a provincia interior, que neste caso Lugo, que era Altri, que bueno, creo que vai quedar desechado, e ningún para a provincia de Ourense. Pero cualquier tipo de... Entonces, pois, oye, eu creo que debemos poñer o foco, por lo menos pedirle un pouco de cariño a Xunta de Galicia, de que cando hai algún tipo de posibilidade de traer algún proxecto de tractor para Galicia, pois pense tamén nas provincias do interior, neste caso para a provincia de Ourense, que nos interesa, non? Entonces, pois esa é a preocupación que nos traemos 3 puntos moi sinceros de aprobar, creo eu, por menos de debatir, que é un que trasladar a presencia da Xunta de Galicia a preocupación deste pleno na ausencia total neses 16 proxectos, que en ningún está incluído a provincia de Ourense. Segundo, estar a Xunta de Galicia que incorpore criterio de equidade territorial neses procesos de selección. E terceiro, estar a Xunta de Galicia que elabore un plan específico con dotación orzamentaria concreta para a provincia de Ourense. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervencións. Moi brevemente, considero que non só a Xunta de Galicia, sino que tamén o Goberno Central ten responsabilidade no que é o desenvolvemento económico e industrial nos proxectos estratégicos dos diversos territorios. Moitas gracias. Democracia? Non. Canega. Bueno, eu tampouco me vou estender, a verdade é que este tema daría para escribir 2 libros ou 3, porque o último que ten acontecido só con China, non? Que é malo ir, non é bon, bueno, non se sabe, a ver se nos traen ao final a fábrica, son comunistas, pero non tanto. Al final a conclusión a que cheguei é casi son buenos. Además, ahora que foi tan ali os bendixos xa, aí xa... Non, de comunistas podo estar de acordo que ten pouco. Bueno, pois, ao final, eu, de verdade, e algún día quero ter ese debate, eu ligo isto moito co tema enerxético, non? É dicir, o noso territorio é un territorio produtor de enerxía barata, ademais,
e unha enerxía que ao final acaba sendo exportada e empregada en outros territorios do Estado español, incluso fora, pois a uns prezos medioambientalmente moi elevados para nós, medioambiental e socialmente moi elevados para o que é o territorio, e, sin embargo, sin ningún tipo de uso. Eu aí creo que o modelo aquel, que ao final foi denostado, pero a mí me parecía moi un modelo ideal, non? De ligar aproveitamentos enerxéticos e inversión industrial no propio territorio, eso era o bipartito, pero sei que era malo, pois eu creo que é algo que haberá que revisar en algún momento, porque senón ao final acabamos montando aquí infraestructuras, estáse a falar agora, non? En Milanio de Conxo, de unha infraestructura con un coste millonario, que sí que vai dar 5 anos de postos de traballo, pero que ao final vai valer para que sexamos a gran pila de Europa, seica, porque vai ser a maior batería enerxética do continente. E iso, sin que exista a posteriori, se se chega a materializar, ningún aproveitamento no territorio. E quen di iso tamén di os proxectos de minería intensiva, non? Creo que tamén, se temos aquí coltan, pois teremos que ser os primeiros que teñamos industria ligada ao coltan, e non simplemente ser un mero elemento de minería extractiva onde nos quedan aquí os problemas e o que son os rendementos da transformación económica e industrial acaban en outras partes do territorio do Estado ou incluso fora do mesmo. Entón, eu creo que por aí vai o tema dos proxectos industriais estratégicos, porque sí que temos vantaxes competitivas, o que pasa que na maior parte dos casos non somos quen ou non nos deixan aproveitar. Moitas gracias. Marta Novo. Gracias, presidente. Bueno, a ver, vamos a ir por partes, aínda que este debate está máis intenso no pleno, pero eu, xa que estamos todos preocupados, e agardo que a benvida do BNG e do PSOE a preocupación polo industria, porque, bueno, estou encantada de verdade de debatir deste tema, como comprenderedes, sendo alcaldesa dun dos concellos máis industriais de Galicia, sendo a portavoz de industria durante bastante tempo no Parlamento, pois non podo, claro, é un tema que me encanta e non vamos a empezar con temas enerxéticos e demais, porque, hombre, a ver, Bernardo, xa se modificou a lei e votastes que non no Parlamento. Xa se modificou a lei na que os proxectos enerxéticos ligados ao territorio van a deixar melloras no territorio e o BNG e o PSOE non apoiaron a lei no Parlamento. Iso se está modificado, que pasa que hai que actualizar o discurso. E entón, a min encántame que fale o bloque das ventaxes enerxéticas. Oiga, Galicia era dos primeiras en produción de enerxía renovables, non somos os primeiros, estamos de quintos. Estamos de quintos por diante de outras provincias que nos levan unha ventaxa impresionante. E eu non sei se en Aragón ali non instalan muiños e non hai un territorio protegido como aquí. Ali son uns depredadores, en Aragón, Dios, os muiños fan menos daño que en Galicia. Fan igual que aquí, O que pasa é que ali pois non teñen unha oposición como aquí, que se pon ca pancarta en cuanto se pon un proxecto encima da mesa. Benvidos de verdade ao debate industrial, fenomenal, e eu estou encantada, e a idea deste grupo na Deputación é chegar a un acordo. E por eso vamos a plantear unha emenda, porque cando falamos de proxectos estratégicos, e hai que verse a lei dos proxectos estratégicos, os proxectos industriais estratégicos non os inventa a Xunta de Galicia e decide poñer 15 en Coruña e en Pontevedra, concretamente 13 en Coruña e 2 en Pontevedra, porque sí, non, é que hai unha serie de inversores que veñen cun tipo de proxectos ligados aos fondos Next Generation, a maior parte deles, que teñen unha normativa estatal e que non vale cualquier proxecto para ser declarado industrial estratégico, ten que cumplir unha normativa. E entón non se inventa a Xunta de Galicia que se instale na Coruña. A Xunta de Galicia estaría encantada de que se instalara en Ourense. De feito, hai moitas mellores condicións que ahora pasaría a explicar na provincia de Ourense que en Coruña, pero que hai unha legislación que na que non se permite obligar ao inversor a que instale o proxecto, non? Entendemos que non estamos en outro tipo de países, non? Bueno, entón, partindo desa base, tamén quero que o vexas, os proxectos industriais estratégicos non só se declaran polas comunidades autónomas, é que hoxe hai 28 proxectos industriais estratégicos declarados polo goberno central e ningún en Ourense. E que o seu goberno tampouco declara ningún en Ourense. Entón eu podría decirlle o mismo discurso. Bueno, que o seu goberno declarou algún en Galicia porque non lle quedou máis remedio, porque sabe o que pasou con outros
proxectos que xa non vou a nombrar aquí, xa non vou a utilizar ese desastre que ocurriu con esa empresa que vostedes nomearon fai un momentinho. Aquí non a vou a nomear, xa me vou olvidar deso. Entón, a ver, o seu goberno, o do Estado, tampouco se declarou. Entón, partindo da base de que creo que as dúas administracións, unha porque ten a competencia e outra porque non lle dá tampouco a competencia a quen a ten, porque os proxectos Next Generation se los adueñou absolutamente todos el goberno del Estado. Inda que non ten a competencia en industria, moito di que a ten a comunidade, pero logo os cartos os queda, os bloquea e non os utiliza, que iso é o peor de todo. Entón, eu creo que a vontade aquí é chegar a un acordo, e o acordo é instar as dúas administracións competentes, que teñen que poñer as condicións, as administracións temos que poñer as condicións para que as empresas se instalen. E yo digo eu, que estamos adheridos a un convenio de Concello Emprendedor no que se unha empresa se instala en San Cibrao prácticamente lle temos que devolver todas as tasas que pagou, absolutamente todas. Por que? E iso hai outros concellos que non o fan. Hai concellos moi importantes industriales gobernados polo Partido Socialista en Galicia que non están adheridos, entre eles Vigo, xe un. E o concello máis industrial de Galicia, que non facilita. O que pasa? Que en Vigo lle ven todo, que igual, entón di, pois, non, pa que quero adherirme a isto. Entón, eu o que vamos a propoñer desde o Grupo Popular é unha emenda que inste as dúas administracións competentes, que son as dúas que teñen que poñer nas súas competencias, pois, as condicións, o solo, a enerxía, distintas infraestructuras, e aí vamos a demandar as dúas administracións. Eu creo que esta moción, tal e como está, podemos decirlle que estamos preocupados. Hombre, estamos preocupados. A verdade é que melloramos, Os datos de creación de empresa en Ourense melloraron. Subimos un 13% con respecto. Estamos, desde o ano 2019, nunca, en desamais, nunca xamais, medrara tanto a creación de empresas na nosa provincia. E, concretamente, no meu concello, estou de acordo en que está medrando. Entón, a Xunta está poñendo medios. Hai unha competencia, ou sea, hai unha discriminación positiva en cuanto á provincia de Ourense? Sí. Sí que hai, porque o terreno en Ourense que pon a Xunta a disposición da industria é moito máis barato que nas provincias de Coruña e de Pontevedra e de Lugo. Somos os máis competitivos en cuanto a solo. Esa é unha das cousas que pode facer a Xunta e outras que xa lles direi. Entón, o Estado tamén pode facer outras. Entón, o grupo vai a propoñervos unha emenda, pasareivola que tampouco vai a ser nada grave e que creo que mellora, sin dúbida, a moción para reclamar que Ourense, dunha vez, pois esa tida en conta como unha provincia industrial. Entón, eu, en cuanto teñamos a emenda, vola pasaremos e agardo que cheguemos a un acordo. Bueno, moitas gracias. Sí, no, me acabo de preparar el ¿vale? Las claves para pero vamos a para ese realmente. No, realmente, pero que, claro, que el discurso dice una cosa y la contraria, pero en todo caso, o debatir en papel. No, yo explicaré porque creo que no vamos a debatir ahora los datos. Pero sí, no, siempre la última frase que dice usted ahora para rematar, que dijo que cada vez que tenemos la aprobación de administración, parte de una vez, por es de la Cenicienta. No, la Cenicienta... De decir mentiras, de verdad, es una costumbre muy fea. Dice lo que digo y a ver si as administracións tenemos de acordo para que por ese de ser unha vez máis, dunha vez, digamos, que es esa competir con unha gran potente industria. dunha vez, Igual ese é vamos claro, sí, exactamente o mesmo, si ese tal no de bola, das provincias de Un apuntamento, sí. Un apuntamento que como é da Comunidade de Madrid. O Plan Enerxético da Comunidade de Madrid, Horizonte 2030, aposta por manter o territorio madrileño libre de parques eólicos e entender que Madrid non é un lugar axeitado para o empezamento deste tipo de instalacións de xeración eléctrica polo impacto ambiental e pola imposibilidade de empezarse en zonas protegidas. Ao tempo que destaca, e este é un punto moi importante, a facilidade de Madrid
para conseguir doutros territorios enerxía a prezos competitivos, polo menos non dixo baratos, competitivos. Solamente digo eso. E eu non digo que non teña que haber aquí parques eólicos, o que sí que digo é que hai que ver onde se poñen, se aos madrileños non lles gusta, tamén é lógico que a nos tampouco nos apetezca poñer en todos lados, e por outro lado, que evidentemente o que sí que ten que haber é unha ventaxa competitiva para os residentes no territorio, e non para os que están a, non sei canto era en Vivadeos que van facer, a 200 metros, a 300, a 1 kilómetro, non me acordo. Sí, hai un vivadero destes que se van facer coa empresa da propia xunta, pero que ao final era un sistema radial, non sei se era 1 kilómetro, 1,5 kilómetro, os que iban a ter ventaxas competitivas non era ni siquiera a totalidade do concello. Nada máis, moitas gracias. Marta quere intervenir. Marta quere intervenir. Sí, le digo un par de cousas. A ver, Bernardo, en Madrid non hai as condicións para ter enerxía eólica. En Madrid xa teñen outras cousas e obviamente ese non sei, ese discurso de nos roba a enerxía a los de Madrid, que eso xa está moi manido, eso xa non é así. Hai outras comunidades que nos superan en enerxía e que van a... E Galicia pois terá unha oportunidade e a poder aproveitar porque temos un goberno que de verdade aposta. E aí, vamos a ver, as que cumpren, e as que non cumpren non saen. Está claro, está clarísimo. Entón, vostedes teñen ese discurso que teñen que actualizar porque se lle vai caendo pues, non se sostén. E outra cousa, Álvaro, é o de sempre. Vostede, cando perde o debate, pois empeza a decir cousas que non dixen. E eu non dixen absolutamente nada da Cenicienta. Eu, mire, a mí non me vai a falar vostede de industria, nin o que está medrando a industria. De verdade. De verdade, nin me vou a volver ao bipartito, que tamén me podo ir, que pero lles dá repulsa, e non me vou a volver a aquel momento que fixeron vostedes co solo industrial e como arruinaron as Astures. Non vou a volver a eso. Ainda estamos hoxe arrastrando o que ten vostede no seu concello. Así que, mire, señor Vila, se vostede non quere debatir nas comisións, as comisións son para debatir, no pleno debate, eu ofrecinlle que llevamos a facer unha emenda. E creo que vai a ser unha emenda que pode vostede estudar e que non é só disparar contra a Xunta, senón que hai que tamén ter en conta o que ten que facer o goberno central en cuanto a infraestructuras e moitas outras cousas que ten que facer que son claves a hora de que unha industria decida instalar ou non, porque unha industria cando ven aquí a instalarse pide precio de solo, precio de enerxía, si ten auga non a ten, si hai comunicacións, temas logísticos, e neso teñen que ver as dúas administracións. E yo digo ben porque sei do que falo, dedícome a eso, e non leccións de vostede en cuanto a situación industrial de Ourense, a verdade que creo que poucas. Entón, vostede limítese a decir o que, si quere, rebatir o que eu digo, pero non invente cousas que eu non dixen, Sí, no, porque teño suerte que estou ben aparcado, entón podemos botar media hora aquí debatindo sin problema ningún. Mira, usted falábame antes do Concello Emprendedor. Tabodelo tamén é Concello Emprendedor, sabe? E ten 1 millón de metros cuadrados de fai 17 anos ali, vale? Cheo de cestas, bueno, non moitas cestas, porque ten un señor que ten ali 1000 ovellas, entonces temos a suerte de que non está todavía moi abandonado, me entendes? Entonces, cando usted me fala de empresas, eu nunca falei de que non houbera empresas aquí en Ourense. Dicen proxectos estratégicos, proxectos tractores. Entonces, de industria falaremos, pero tamén son un concello emprendedor donde simplemente pagan o 5%, igual que en San Cibrao, os que se maten unha empresa, prácticamente a coste cero, como ben dice Sede. Pero non teño esa oportunidade, porque o chan que hai ali en Tabodela é chan da Xunta de Galicia, que ten as competencias para desarrollar ese chan industrial. É non fai. Da mesma forma que o 1 millón de metros cuadrados que hai en Paderne, que leva 17 anos, agora parece que puxeron este ano 500.000 euros para empezar a facer algo, 500.000 euros, cuidado, Entonces, non me veña a dicir a usted agora de que se os suelos, os concellos, non. Aquí, quen ten as competencias para desarrollar o suelo industrial é a Xunta de Galicia, por suposto. E o que ten que poñer a disposición é despois a facer unha campaña propositiva para as industrias. Indudablemente que a industria, claro, se nas Pontes de García Rodríguez lle poñen todo a disposición, se van para as Pontes. Por aí é onde vou eu, que a provincia de Ourense, a Diputación de Ourense, a Xunta de Galicia ten que se facer esa discriminación positiva que a provincia de Ourense para traer empresas para aquí. Non que veñan as empresas, lógicamente, como van vir a Tabodela ou como van vir a Paderne. Usted pensa que a unha empresa que lle salga por aí a MG, imagínese que veñera MG para Galicia, vai vir a Tabodela ou a Paderne? Se a Xunta de Galicia fai un propositivo. Non, é que, bueno, ahora vemos a Confederación, é que a Xunta de Galicia que ten que fazer o propositivo. É dicir, señores, estratégicamente, vamos a apostar pola provincia de Ourense. Vale,
teño 1 millón de metros cuadrados aquí en Paderne. No, temos 1 millón de metros cuadrados en Paderne. Pero 17 anos. 17 anos. No, é que 17 anos desde que leva o terreno. 17 anos paralizado pola Confederación. No. O que queira. Usted me dice que o desarrollo do suelo industrial de Paderne leva paralizado 17 anos por a Confederación. Podo asegurar? 17 anos. Ahora. Pero habrá que fazer a modificacións oportunas como facemos todos. Mire, escucha. Ahora mismo, o proxecto de urbanización da aviación do Polígono ten o que da Confederación condicionado a obra depuradora. Vale. Pero é normal. A obra depuradora. Que este feita a obra da depuradora funcionando e darás nese momento a conexión de cualquier empresa que se quere instalar en. Pero isso é normal. Vale? Non ten conexión a depuradora. A Confederación non lle dá unha solución para depurar. Non hai, porque a depuradora, en cuanto se amplíe coa ampliación de Pereiro, respecto a Pereiro, tú vas a facer unha depuradora. Pero é normal. Pero que a de momento non lle dá. Pero é que é normal, digo. De momento, Tú que non vas a desarrollar un solo industrial sin ter o saneamiento previsto, realmente. non é saneamiento solo de agua. Claro, realmente, claro, pero servicios, claro. Que non lle dá. E o seu, Parece normal. unha serie de afeccións. O seu suelo, cuando se comprou, Sí. e nos podemos... Sí, a 17 anos. Cuando Sí, no bipartito. que non se pode comprar un suelo que non é Sí, desafiable. pero escuta, pero non te me quedes con eso. No, porque aquí el proyecto do Val de Rabeda está desechado e se fixo Tabodela 1 a Paderne 1. Son proxectos industriales distintos. Olvídate do Val de Rabeda. Ahora é Tabodela 1, 1 millón de metros cuadrados, e Paderne 1, 1 millón de metros cuadrados. Ese proxecto está desechado o de Portela e o do Val de Rabeda, Cuidado. Claro. Sí. Que vamos facer con él? Nada. Entonces, pero vamos a ver. Que ten moitas afeccións. Mira, os mañas comendo con meu arquitecto municipal. E non se me ocurre propoñer un cierto suelo que teño moito suelo para facer industria e non pode ser porque ten moitas afeccións. Sí, pero vamos a ver. Aquí el proyecto de César Portela, que era enorme, que era Tabodela, incluso Cullago, Allariz, Paderne, aquel quedou desechado. Pero a Xunta de Galicia, a Xunta do Partido Popular, fixo un replanteamiento onde hai Tabodela 1 industrial e Paderne 1 industrial. Indudablemente, tú non vas a edificar nun millón de metros cuadrados, pero tú tens parcelas e parcelas. É dicir, tú tens unha zona para equipamientos, unha zona para solo industrial, etcétera, para servicios, indudablemente. Claro. Vamos a ver, solamente algunhas para matar. Non, debatimos, non, eso non. Eu creo que, perdón, pero eu creo que hai que debatir con argumentos. Con datos. Deulle datos, entonces estamos falando de datos. Efectivamente, se compra un chan, pode comprar un chan e dicir que é industrial. Pero se por aí pasa un río, se por aí pasa unha zona de alta tensión, se por aí pasa unha vía e me enchen aquelo de afeccións que me impiden o desarrollo, para que me vale o chan? Eu compro, iso é a realidade. E a realidade da provincia de Ourense hoxe, dígolle, que vostede di que non se está, que, bueno, que non, creo que lle deu un dato moi importante. Bueno, a Xunta se declarou 14 proxectos estratégicos, o goberno declarou 28 e ningún en Ourense, o sea, doblou, non, ningún en Ourense, entonces ainda tería o doble de culpa o goberno central. No, o doble de culpa ao goberno central, pero a ver, un momento. Pero quero dicir, o único, o dato é que eu creo que é a proposta que vamos a facer. Todo o mundo estamos de acordo, dende logo, esta Deputación, creo que se examinan simplemente todas as actuacións que ten habido por menos neste mandato, se hai unha Deputación ao mellor cunha clara implicación industrial, probablemente ao mellor por a sensibilidade de parte dos equipos da xente do goberno que estamos aquí, que somos concellos os que somos gracias ao desenvolvemento industrial que tivemos. E, por lo tanto, evidentemente, nadie máis que a nós ten interés en que se desenvolva a provincia de Ourense. Pero nadie máis que a nós, porque además conocemos esa realidade, non? E, por lo tanto, nós participamos, demandamos da Xunta de Galicia, nós poñemos proxectos importantes ou propoñemos proxectos importantes. A realidade é que mire por onde se mire. Creación de chan industrial, primeiro punto. Xinzo, con pequenas historias e tal, para inaugurar unha ampliación.
San Cibrao adxudicada a urbanización, adxudicada. Pereiro entra en fase de expropiacións. Paderne, 1 millón de metros, ten o obstáculo da Confederación, pero estáse tramitando administrativamente. Carballiño, 1 millón de metros, ten tamén vai entrar agora na aprobación inicial do seu tal. Entón, hombre, non se diga que non hai unha actuación e unha vocación clarísimamente industrial por parte da Xunta, e este goberno provincial podeme creer que estamos petando duramente por eso, porque sabemos que é a solución para cambiar os concellos, sabemos que é a solución para sentar a xente. Entonces podemos ter preocupación, podemos facer o que hai que facer é cousas, o que hai que ofrecer cousas, e hoxe desde logo a xente toma as decisións en función das ventaxas que teña, en función das ventaxas que teña. Nós temos que ter as mellores ventaxas nos nosos parques empresariales, nos nosos polígonos, para asentarse. E ademais é crear expectativas que non hai. Eu digo sinceramente, por eso vamos a facer unha proposta, e como decíamos, non é unha cuestión solamente de chan industrial, que o é tamén. Non é unha cuestión de chan industrial que o haxa bo precio, senón que son infraestructuras, son enerxía, son actuacións logísticas e demais, nas que creo que todo o mundo ten moito que facer. E, por lo tanto, bueno, pues nada. Sí. En toda a moción, en todo o debate, eu ningún momento nombrei a Diputación que non fixese, digamos, No, bueno, total, vale. pero Simplemente estamos a juntar. E por outra, tampouco falamos de chan industrial, é dicir, usted dice o chan industrial se está poñendo, chan industrial nas distintas ampliacións que ustedes falaron, e non cuestionamos eso, cuestionamos que se pense en proxectos estratégicos para que dinamicen, que sean tractores para a provincia de Ourense, proxectos estratégicos, tractores para a provincia de Ourense, que traigan empresas auxiliares, etcétera, con eles. E eso que se pense, digamos, que hai unha posibilidade na provincia de Ourense para desarrollar esos proxectos industriales. Pero Álvaro, estamos todos de acordo, pero estamos de acordo que os proxectos estratégicos, como lle explicou, mellor que ela, por a formación non o sabe probablemente nadie, e por a súa experiencia tanto parlamentaria como da propio Concello, o proxecto estratégico o decide fundamentalmente a empresa. E se acolle as circunstancias, se o decide a empresa, non é un reparto de tócanlle 3 horas e 2 a tal, porque por moito que lle digas a alguén, non lle dá. Entonces, tú que tens que poñer esas condicións para que a empresa veña, e iso é no que estamos, e iso é suelo, infraestructuras, e todo eso. Bueno, pues nada, a ver se nos poñemos de acordo que todos queremos o mismo. O que queremos é desenvolvemento da provincia, que é o que necesita. E eu creo que vamos no camiño acertado, e a creación o dato que deu a vicepresidenta, que é o que todos coñecemos, que é un dato obxectivo de creación de empresas, en ritmo de creación de empresas do 2019 superior á media, pois creo que algo nese sentido vamos, é o nivel de empleo que hai, etcétera. Bueno, a ver se o conseguimos, que todo nos interesa o mesmo. Vale. Debate, xa ao final non iba a haber debate, houve bastante debate. Da enerxía de Madrid e de Aragón falamos no pleno, vale. Eu inclinome a Madrid sobrelle todo. Aragón non lle debía sobrar nada, pero está tendo uns niveles de captación de industria, sobre todo en industria tecnolóxica, además ligada ás ventaxas da enerxía, moi importantes, que a mí me gustaría que actuara Galicia. Pero bueno, en fin, vamos a votar. A ver, a favor. Vosotros reservamos o voto, vale? Vale, moi ben. Vale. Mocións de urxencia non hai. Erro se preguntas aquí, tampouco está. Así, ten un así. Sí, dígame. Boa tarde. Queríame referir ás axudas que se lle deron aos viticultores ou que se programaron para os viticultores da Ribeira Sacra en outubro do 2024. Claro, levouse unha moción a pleno, Partido Popular, levar a Manolo, solicitando axudas para os viticultores da Ribeira Sacra por exceso de produción. Sí, pero eu creo que aquilo quedou no marco da negociación ca Xunta de Galicia, quedara terminado ali. A pregunta é se saben os resultados en cuanto a viticultores que se beneficiaron desta axuda e o que supuxo para a Diputación. É que eu creo que finalmente se resolvera todo no marco da Xunta de negociación da Xunta de Galicia. Non chegara a sacar aquí, chegouse un acordo ca Xunta e a Xunta os indemnizou. Foi a Xunta, non tuvemos que intervenir nós. Traballaba a mão e 1000 euros por hectárea mecanizados.
pero non sabemos cantos... Depende de si é unha hectárea de voo do 1.000 euros. No, cantos viticultores resultaron favorecidos. Sobre 200, Vale. 200 e pico, máis ou menos. Alguna cousa máis? Non? Vale, pues venga, vamos. Un consumo permanente que quedou. E se algo volveu se renovar.
Comisión Informativa de Políticas Sociales. Comisión Informativa de Políticas Sociales. Temos que encender os micros, que me din que a veces non nos encendemos e que logo non se escoita. Bueno, pois nesta comisión temos no primeiro punto a aprobación da acta anterior correspondente á ordinaria 22 de abril. Entendo que non hai problema. Temos a moción do Grupo Popular, neste caso, relativa ás dificultades no proceso de regularización extraordinaria para persoas migrantes. Ten a palabra Patricia Torres. Bueno, gracias, presidente. Bueno, neste tema, digamos que principalmente o que pedimos é que se amplíe o prazo, se o Estado pode que amplíe o prazo porque ahora mismo hai unha elevada burocratización deste proceso e o que está facendo é que se vai a quedar moita xente fora. De feito, por poñer un exemplo sin señalar nin, quero dicir, porque estamos dentro dunha situación moi complexa porque son moitas persoas, ademais a información ven moitas veces por parte das redes sociales, de bulos, entonces a xente ponse nerviosa, lóxicamente é unha oportunidade que teñen para regularizar a situación e poder traballar, entonces a veces pues, piden documentación que non necesitan e lóxicamente están colapsando pues, os servicios sociais dos municipios. Pero por poñer un exemplo, no caso do Concello de Ourense hai 9 traballadores sociais e ahora mismo por diferentes casuísticas hai 3 e claro, non só atenden eso, teñen outras cousas que atender, entón estás dando citas tarde, en outros concellos non había información, entón primeiramente aquí houve unha charla informativa no Centro Cultural por parte de Xarela, que igual que o viso eran as entidades que estaban autorizadas para facer a tramitación pues, da regularización, invitaron a Diputación a participar na xornada, había moitísimos inmigrantes, é dicir, que hai moitísimo interese en regularizar a situación. Aquí en Ourense temos moita población inmigrante nestes momentos e son os que están sostendo demográficamente tamén a provincia e necesitamos deles, esa é a realidade, necesitamos para que traballen, para que podan estar nos nosos colexios e podan insertarse na vida pues, en boas condicións, non? Porque que non estén ilegales creo que é importantísimo. E en este caso, pois a partir de aí, o que se fixo desta Diputación e ainda que esta moción, en este caso de parte do partido, gobernamos nós, pois o que se fixo dentro da área de benestar, pois foi coordinar con estas entidades que teñen toda a información e que poden traballar o respecto nesto, coordinar pois con este caso cos concellos e outras entidades que tamén se adheriron, como Juan Soñador, Cáritas, Cruz Vermella e demais, para poder habilitar un sistema no que se podera facilitar. De feito, nestes momentos a Diputación reforzou horario de plantilla para poder digitalizar e incluso ahora mismo ten autorizado poder emitir o certificado de vulnerabilidade, que é un dos documentos que se pide no caso de que non se cumplan outros requisitos como pode ser pois, a solicitude, o empadronamento, un contrato de traballo á vista, incluso xustificar que traballaches, pero iso é complicado, porque se eres ilegal non podes xustificar que traballaches, non? Inda que seguramente moita xente o está facendo para subsistir. Ter fillos a cargo ou incluso os ascendentes teñen que facer a solicitude independiente. Digamos que é un proceso moi complexo e non dá tempo para poder leválo a cabo con garantías de que ninguén se quede atrás. Entón, principalmente, o que solicitamos nesta moción, aparte de que se podría flexibilizar pois, os requisitos, e é un pouco pois, unha ampliación de plazo, porque os dous borradores que saliron antes de que se publicara a normativa incluían documentación que ahora non se pide e agora hai documentación que nos borradores non aparecía. Por outro lado, as oficinas de correo só se permiten as de máis de 50.000 habitantes na nosa provincia, só temos a de Ourense, porque é a única oficina de correos que está autorizada para poder levar a cabo neste caso presencialmente o rexistro e, por tanto, bueno, hai un colapso importante e bueno, pues, calquer tempo que se poda sumar é importante, ademais de que a idea inicial de que saíra a publicación era 2 semanas antes do que saiu e iso pues, tamén restou 2 semanas de tramitación, ademais de que avalancha un pouco de xente que en estes momentos pues, está facendo todo o posible por chegar. Entonces,
Creemos que, sobre todo, é importantísimo, además de poder flexibilizar, incluso informar, porque neste momento quen informou e quen levou o traballo de informar aos traballadores sociais, que son os que estaban habilitados para facer o informe de vulnerabilidade, o certificado de vulnerabilidade, pois foi esta Diputación en colaboración con Xarela e con o Viso, que son as entidades que estaban autorizadas. É dicir, eu creo que aí tamén faltou por parte do Ministerio igual, pois, antes de que saliera a norma a lei, pois, poder formar aos traballadores sociais, porque, como sabedes, todos estamos en concellos, os traballadores sociais non só están a isto, están a moitas outras cousas e, bueno, pois chegalle información daquela maneira e, polo menos, ahora sí que é verdad que ahora teñen claridade e tamén saben onde teñen que ir, onde poden, para poder pois ter información ou se teñen algunha dúbida organizalo, pero hasta o 5 de maio que foi a xornada informativa estaban todos moi perdidos e sobre todo o que se necesitaba sería unha ampliación de prazo. Isto trasladámoslo nós, pero é que nos trasladan tamén as entidades porque, bueno, diría que calquer tempo que se sume sería positivo. De momento nada máis e gracias. Moitas gracias. Sí, grupo. Pois ben, Os feitos. esta moción vai na boa liña. Eu creo que a liña de recoñecer precisamente que os inmigrantes e as inmigrantes son o sustento do crecemento demográfico desta provincia, son o sustento do que moitos sectores precarizados e que teñen que non estar precarizados, teñen que ir á legalidade, ademais moitos postos de traballo en sectores que ademais teñen moi pouca oferta, ou mellor dito, moi pouca demanda de postos de traballo que nos cobertos polos traballadores nacionais. Por lo tanto, reivindicar que se mellore a posibilidade de ampliar e de mellorar os trámites administrativos vai na liña absolutamente correcta. Moitas gracias. Moitas gracias a usted. Democracia. Non? Venega. Hola. Moi boa tarde. Bueno, pois supoño que dará máis de sí o debate no pleno, pero vamos a ver, facer varias puntualizacións. Primeiro, dende o Bloque Nacionalista Galego ao respecto de todas estas cuestións da regularización, emigración e todo o demais, nós o que vemos son persoas. Non vemos nin si son inmigrantes, nin nacionalidades, nin o demais. Hai outros que non poden decir o mesmo, porque tamén o que non podemos é catalogar inmigrantes de primeira e inmigrantes de segunda. Ao mellor, os que veñen dunha zona, pois resulta que os vemos con mellores ollos. Os que veñen de outros territorios, ao mellor en Patera, pois poñémoslle máis problemas e resulta que xa non nos queremos. Entón, nós vemos persoas e efectivamente coincidimos en que, especialmente para unha provincia como é a de Ourense, xeral, especialmente na provincia de Ourense, estamos vendo que o aumento demográfico ven precisamente por ese lado. Ven por ese lado, non solamente eso, sino que a nivel económico están traballando en moitos dos oficios nos que aquí non hai man de obra para facer. Por tanto, podemos falar claramente, eu creo que nisso vamos coincidir, que nestes momentos regularizar o tema da inmigración é absolutamente imprescindible, non? Pero, bueno, tamén nos vai dar tempo a falar, supoño, no pleno, porque, a verdade, estou un pouco perdido, non? Eu escoiteille ao señor Feijóo decir exactamente isto. Vamos a hacer todo lo posible, todo lo que esté en nuestras manos para que este decreto no vaya adelante. Este decreto de regularización, no que agora o Partido Popular pide que se amplíe o prazo. E máis, estábamos falando de que houve 2 semanas que tardou en poñerse en marcha, entre outras cousas porque no Senado o Partido Popular rechazou, e tuvo que volver. Entón, bueno, intentaremos aclarar un pouco máis estas cousas, se pode ser no debate no Parlamento, porque nós non temos prioridades nacionais, nós o que temos é prioridades de persoas. Bueno. Solamente decir 2 cousas. Nós, como dices, non son persoas. A verdade é que eu me alegrei cando vin esta moción por parte do PP da Diputación de Ourense, non de todo o PP, de tanto, bueno, estatal xa nada, e de Galicia tampouco, non todo o PP, porque se falaba de un sinsentido e unha barbaridade que supón esta regularización. Eu, a verdade, de verdade que me alegrei cando presentaste esta moción. Como decimos, estas persoas sostentan moitos sectores nesta provincia. Nesta provincia, como todos e todas coñecemos, nos nosos concellos, que se non hai estas persoas, teríamos un problema asistencial, nada máis. Sí.
Bueno, va por diante que nós tamén falamos de persoas con independencia da súa nacionalidade, é dicir, toda aquela persoa que reúne os requisitos, o que decimos é que non pode quedar atrás por un tema de plazo, porque ahora mismo están facendo xornadas nas entidades e demais, as colaboradoras, as que están, incluso as que se habilitaron, porque a min chamaronme de Cáritas e dixeron vamos a habilitarnos, ainda que de maneira excepcional, porque sabemos que é necesario, non? E o que digo é que isto non é unha moción de cara á galería, porque nós xa antes de traer isto, nós xa reforzamos o servicio, están polas tardes traballadores recollendo documentación, digitalizando, por decirvos unha cousa clarísima, quen ten que tramitar, por exemplo, é Xarela, non? Pero se a xente ven e piden citas e veñen á Diputación e se lle prepara toda a documentación, se lle avisa que está todo correcto, se digitaliza e se lle envía a Xarela, en vez de levar un proceso de 40 minutos ou unha hora con esa persona, dura 10. Entón, estamos traballando en línea, hai unha plataforma que coordina todo e eu creo que nos queda claro que nos puxemos por diante as persoas e fomos ás xornadas formativas, as informativas, non nos puxemos en ningún caso de perfil, todo o contrario, puxémonos de lado das persoas, porque para nós son importantes e lóxicamente, pues, queremos que isto se regularice e a que as persoas que podan regularizarse, pues, mellor. Con respecto ao que falan do partido, eu creo que falaban sobre todo era o tema dos antecedentes penais, porque, perdón? Falaban dos antecedentes penais, que non había garantía no tema dos antecedentes penais porque, de feito, e esa é unha realidade, que as persoas teñen que pedilos ao país de orixe e se non solicitan facer unha declaración. Eu xa non vou entrar en ese debate. Eu digo que ahora mesmo está isto entrou en vigor e imos aproveitalo. E se efectivamente entrou en vigor tarde por culpa do Senado, do parálisis do Senado, tamén o Goberno podía ampliar esos 15 días a maiores, pero puxeron ao 30 de xuño e podía ser o 15 de xullo ou o 30 de xullo, é dicir, que podían haber xogado tamén e ampliar plazos. Eu creo que o PP non estaba en contra da regularización, senón de que había poucas garantías con respecto ao tema dos antecedentes penais. Unha vez que está a lei, nós imos estar ao lado da xente que necesita regularizarse, porque creo que non hai nada peor que ser ilegal, porque non tes dereito a nada, ainda que eres un ser humano, a efectos da sociedade, eres invisible. Entón, eu creo que o importante é que podan regularizar a situación, podan ter acción a un contrato de traballo, podan traballar precisamente, como decía Valcárcel, en moitos traballos que aquí a xente non quere. Entonces, e ademais necesitámonos na construcción, en hostelería, no sector sociosanitario, e que no sector incluso sanitario tamén os necesitamos. Entón, bueno, se é unha oportunidade para que as persoas podan traballar con garantías e incluso, ojalá veñan para o rural, que os necesitamos, ojalá veñan para o rural, pois, de verdad, eu creo que ojalá podamos ir todos da mau e polo menos intentar que amplíen o plazo. Casi o demais, pero polo menos que amplíen o plazo para que podan entrar todos e que ninguén queda atrás. Nada máis e gracias. Gracias. Sí, non. Brevemente, eu sou fillo de emigrante, fun emigrante, a mitad da súa vida nos pasaron entre Alemanha e Venezuela, os sacrificios que tuveron que padecer, sufrir, experimentar para que os seus fillos sairan adiante foron grandes, e creo que Galicia, sendo terra de migración, ten que facer un recoñecemento sobre estas persoas. Como ben dicías ti, son persoas. E dito eso, creo que do que se trata é de debatir na Diputación, que estamos na Diputación de Ourense, debatir algo que afecta precisamente a Ourense, e recoñecer o traballo da Diputación desde o momento en que creo que son 10 traballadores que se puxeron a dispor de diversos colectivos que están apoiando o proceso de regularización. Por tanto, recoñecer ese esforzo de colaboración e de empatía e de solventar esta problemática, que ao final é unha problemática de país. O crecemento demográfico, as cotizacións á seguridade social, a regularización nos postos de traballo, a permanencia nos postos de traballo, é unha cuestión de país, unha cuestión de Estado. Bueno, moitas gracias. Democracia, non? Non? PSOE? Non. É unha cousa, a ver, señor Puga, eso de que uns pensan que son persoas de primeira, emigrantes de primeira ou de segunda, mandando esa sospecha en función da nacionalidade, se veñen pateras, non. Hai nos legales e ilegales. Ese é o debate. Legales e ilegales, non de primeira ou de segunda en función da súa nacionalidade, procedencia, credo político, orientación sexual, non. Legales e ilegales. O que se está falando é de que non se faga unha entrada que sea absolutamente coladeira, efecto chamada ou sin ningún tipo de garantías. Ese é o único que creo que é o debate. Pero nós non traemos ese debate aquí.
Porque ese debate deuse onde se ten que dar. Ese debate deuse no Parlamento Nacional e ali se debatiron. Aquí o que traemos é concretamente, unha vez que temos este proceso, a maneira de axudar as persoas. Eso é ser útiles. A maneira de axudar as persoas, porque non estamos aquí falando de legales e ilegales, de que falan español ou que teñen origen en outro sitio. Estamos falando de que nos trasladan de que se necesita ampliar o plazo, efectivamente. Nós retrasaríamos o plazo, tamén se pude ampliar despois, unha vez que se fixo, vale? O sea que as culpas repartidas. Falamos de que desa ampliación dos plazos para que todas as persoas teñan, todas que teñan dereito podían facelo. Que problema hai? Falamos de que se reforcen os servicios e nós damos exemplo asumindo unha competencia que aquí por o que había, pois neste ámbito local non se estaba dando a suficiente cobertura, incluso dando citas para despois de que termine o plazo. Ese é o debate, dando citas nos servicios sociales para despois de que te remate o plazo. Entón, ou lle damos axuda aquí ou quedan fora. É moi bonito crear dereitos, pero logo non poñer medios. Entón, o debate que tenemos aquí é un debate concreto. Un debate concreto, non un debate ideolóxico. Non, iso xa o dan onde aproban a lei. Nós non nos metemos agora aquí a legislar, que non temos capacidade legislativa. Pero si temos capacidade de que a xente que está aquí en Ourense podía regularizarse ou non. E se unha persoa que podía regularizarse lle dan cita para despois de que termine ese plazo e non lle arreglan os papeles, que facemos? Pois nós o que facemos é poñer 10 técnicos a disposición deles para axudar as entidades e as persoas é que con eso poden regularizarse. Ese é o debate que estamos pedindo aquí. Non estamos dando ningún debate ideolóxico, xa lle digo. Ningún estamos dando. Non, estamos dando un debate práctico. Vale? Sí, diga. A ver, vaya por diante que dentro do Bloque Nacionalista Galego, efectivamente, o que queremos, estamos de acordo con que se favoreza todo o posible esa regularización, vale? Eso vaya por diante. Ahora, nos aquí non somos técnicos, nos aquí somos eleitos polo povo porque somos representantes do povo e dunha organización política. E en términos de dialéctica política é moi importante o tema de moralidade. E cando me refería eu a se os hai de primeira e os hai de segunda, voulle poñer un exemplo, señor presidente. E con isto non se sintan feridos os do Partido Popular. Voulle poñer un exemplo, que é un problema non só do Estado español, sino de toda a Unión Europea. O dos emigrantes de primeira e de segunda, poño o exemplo seguinte. A Ucrania, aos ucranianos recibímolos cos brazos abertos, cousa que me parece estupendísimo. E mesmo fomoslos buscar alá, vale? Estiveron aquí o tempo que necesitaron, cousa que me parece estupendísimo. Sin embargo, os refuxiados sirios e os refuxiados que viñan desas zonas en guerras exactamente nas mesmas condicións de refuxiados, puxémoslle concertinas, puxémoslle balados e metímolos en pouco menos que en campos de concentración. E estou falando de toda a Unión Europea. Por tanto, en términos políticos, temos que valorar esas cousas tamén, porque tamén nos corresponde. Nós aquí estamos nun órgano político. Vale? Entón, a partir de aí, parecenos moi correcto que se facilite a vida destas persoas, porque non é só por favorecelos a eles, que é o fundamental, sino tamén porque favorecen a sociedade galega en sí, e especialmente a ourensana. Ahora, non podemos fuxir de análisis político que supón que efectivamente teñamos en conta que non hai persoas de primeira e persoas de segunda. Sí, pero correctamente de acordo. Sin entrar en máis debate deste tipo, de términos ideolóxicos tamén podemos dicir das dictaduras que condenan uns e condenan outros. Estamos na mesma, non? Eu tampouco vexo o Bloque condenando nin a Corea do Norte, nin a nada, nin sair a protestar masivamente contra esos crímenes que se producen ali, nin en Cuba, nin en outros sitios. Podemos fazer ese debate, pero eu creo que non é o debate desta Diputación, Sinceramente, creo que non é o debate desta Diputación. Penso, vamos aos parlamentos, ou vamos ao de Madrid, ou vamos aquí ao de Santiago, e debatimos, que para iso é o Parlamento. Pero aquí podemos debatir debatir ampliamente en cousas desta competencia, pero aquí o que estamos falando é algo concreto. A nós hai unha lei na que nós non determinamos nada, pero na que podemos solicitar, simplemente, solicitamos un plazo, e despois o que poñemos son medios, nada máis. É que non hai outro debate, creo eu. Bueno. Votamos. Venga, a favor. Moi ben. Os demais, abstéñense? Sí. Gracias. Moi ben. Punto 3. Moción do Grupo Socialista en defensa dos hospitais comarcais e da sanidade pública rural da provincia de Ourense. O Grupo Socialista que defende, sí. Sí, nada.
eu creo que todos e todas sabedes a problemática que estamos a ter algúns hospitais nalgúns hospitais comarcais da nosa provincia. Bueno, simplemente eu fago unha referencia que tampouco non o sabía. O servicio hospitalario de Ado, sabedes que se interrompiu, leva interrompido desde 2020. Tamén, como vedes, no Hospital de Verín, tamén o que a unidade de dor foi trasladado ao complexo hospitalario universitario de Ourense, deixando sin atención específica os pacientes que están nesa zona. Eu vou solamente dar paso á lectura dos acordos que traemos para levar a pleno. Primeira, declarar o apoio institucional á Deputación de Ourense na defensa dos hospitais comarcais da provincia como servizos esenciais para a igualdade territorial e recoñecer públicamente a labor da plataforma en defensa da sanidade pública de Verín e da cidadanía mobilizada en defensa dun hospital público e con servizos reais para a comarca. Segunda, instar a Xunta de Galicia e os Sergas a cubrir de maneira inmediata as vacantes de especialistas no Hospital de Verín, con mención expresa a praza de cardioloxía vacante desde finais de 2024 e sustituir a política de contratacións temporais para unha planificación estable dos recursos humanos que garanta a continuidade asistencial. Terceira, solicitar á Xunta de Galicia e os Sergas a recuperación de Ado e da unidade de dor no Hospital de Verín, a multiplicación de medidas para a reducción urxente das listas de espera nas especialidades con maiores demoras e a reforzar a atención presencial nas consultas externas, de xeito que as consultas non sustituían de maneira generalizada a atención médica directa. E cuarta, instar a Xunta de Galicia a elaborar e facer público un plan específico de reforzo dos hospitais comarcais galegos que garantan a súa autonomía asistencial e cobertura estable de especialidades esenciais e a igualdade sanitaria efectiva entre o rural e as zonas urbanas. E requirir os Sergas e da Xerencia de Área Sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras as medidas concretas necesarias para a súa aplicación inmediata. Nada máis. Moi ben. El grupo algo escrito. Simplemente reflexionar sobre que actualmente hai dinámicas de confrontación, é un pouco bruto decirlo, pero de queixas en relación tanto ao que é por parte dos servicios sanitarios, dos traballadores sanitarios, tanto con relación ao goberno central como con relación ao goberno autonómico. Entón, creo que deberíamos reflexionar en común sobre esas circunstancias. E hai queixas en relación a ambas administracións. Creo que debíamos traballar máis na dinámica de conseguir acordos en positivo. Moi ben, gracias. Democracia, non? Bloque. Bueno, boa tarde de novo. Un dos pilares dunha sociedade é a sanidade xunto co ensino. Escasas me parecen as reivindicacións e os puntos de acordo que solicitan. Podes decir por qué? Porque a base do funcionamento da sanidade pública, sobre todo da pública, que é o que nos interesa a nós, está na atención primaria. Se non melloramos a atención primaria, se non lle damos forza a atención primaria, a hospitalaria vai coxa. Entonces, creo que lles faltan aí reivindicacións sobre a atención primaria no rural, que tamén está nunhas condicións en moitos concellos, en moitas localidades, en situación moi deficiente. Entón, a nos parecenos moi ben reclamar a mellora da atención pública nos hospitais comarcales, hospitais que a todas vistas, e como se viu na moción que trouxeron no pasado mes sobre a unidade neumolóxica que faría falta no Barco de Valdeorras, é unha deficiencia máis que ten a sanidade na comarca de Ourense. Todo é millorable, entón temos que empezar a tomarnos en serio da sanidade pública e facer as reivindicacións oportunas e darlle pa diante. O noso voto é de reserva, pero deixamos o debate para o pleno e bueno, en principio parecenos moi a caer. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Tómanos ten vai. Bueno, saludable tarde, un camillorcito, cuestións sanitarias. Vamos a ver, nós vamos a recabar determinados datos dos que se acusa desa iniciativa, xa por diante que acaba de anunciar o conselleiro que a hospitalización a domicilio vai empezar evidentemente, acaba de anunciar hoxe, que se conoce como ADO,
En calquer caso, como xa fixo moitas veces e anos precedentes, agradecer a confianza que transmite esta Diputación para traer aquí iniciativas que son de outras instancias como do Parlamento. Iso quere dicir que ten un bo eco a Diputación de Ourense para traer iniciativas aquí. Nada máis. Vamos ao... Moi ben. Susana? A verdade é que me alegro de que os anunciara o conselleiro que vai a retomar algo en Verín. Se algo bueno, pois polo menos algo valiu que saliremos en prensa coa reclamación que temos. Xusto, xa estaba previsto. Non, gracias non, pero bueno, igual algunha cousa que salirán en prensa ou que se mobilizara a xente, non? Algunha cousa de que leva tanto tempo sin facer en Verín. Nada, se debatirá en pleno porque sei que houve reunións coa plataforma ali, que a reivindicación, sí que é verdade, como ben dices, sí que todos os que vamos, o médico, como digo, o médico do rural, que antes nunha semana nos daban cita e o mellor ahora tardamos 2 semanas, temos uns servicios, temos que poñer a Xunta, neste caso, ten que poñer encima da mesa unhas melloras no servicio de atención, pediatría xa non vamos a falar porque o servicio de pediatría xa é tremendo, e nada, xa debatiremos no pleno. Moitas grazas. Moitas gracias. Bueno, nada, estamos cerca das eleccións e toca sanidade, toca falar dos hospitais comarcales. Eu creo que tampouco hai moito máis que decir. Votamos. Sí. E nós tamén, non sei, debe ser algo excepcional logo. É unha semana, porque eu non sei, nos pobres non sei. Sí, vamos votar, sí. Mas depois falamos no pleno, pois non se avisou que se vai dir a cousa de mal, vamos votar. Veña, a favor, os demais reservámonos un. Vale. Sí. Veña, Comisión Informativa de Turismo, Termalismo e Medio Ambiente. No primeiro punto ata anterior, entendo que sí, e no segundo punto, modificación da ordenanza provincial da prestación de servicio intermunicipal de recollida de transporte e eliminación de residuos de competencia local prestado pola Diputación en régimen de competencia delegada. Marta. Bueno, isto simplemente se trata de modificar o que estaba anteriormente regulado o tema dos composteiros e dos contenedores de uso exclusivo comercial que estaba na administración, bueno, na web, na sede electrónica, non? Pois incluírlo en 2 anexos, no anexo 1 e no anexo 2 da ordenanza, vale? Para que quede todo declarado, como se ve, hai que solicitar todo e con, bueno, todo ben regulado no que na ordenanza, non é que haxa cambios a destacar, simplemente regulalo que antes estaba na sede electrónica. Moi ben, moitas gracias. E a Xosé Carlos. Non, democracia, non, bloque non, e PSOE non. Vale. Pois entonces votamos, logo. A favor? Os demais reservan su voto. Moi ben. Mocións de urxencia non hai. Rogos e preguntas, non sei se aquí algunha. Non.
a Comisión Informativa de Cultura, Educación, Deportes e Mocidade. Bueno, conforme o orden do día, aquí non hai temas, non hai aprobación da acta anterior, que non hai problema, moción de urxencia, non, e rogo se pregunta se teño unha por escrito. Sí. Da igual, primeiro, segundo. Ela ten unha inboche, efectivamente eu presentei unha por escrito. Vai. Ok. Bueno, sí, para que a xente que o resto de persoas que estamos aquí saiban de que vai. A ver, facemos unha pregunta ao respecto dun acto que celebrou o Partido Popular o 9 de maio no pabillón polideportivo do Carballiño, Paco Chao, non? Aquí xa explicamos que a nos parecenos estupendo o uso dos espazos públicos por parte da cidadanía, non? Pero, efectivamente, como todos podemos entender, ten que ter unhas mínimas reglas, que por lo menos é a que se nos exixe ao bloque cando pedimos o uso de espazos públicos, como facer unha planificación, unha solicitude con tempo suficiente, o abonamento dunhas tasas. Bueno, o caso é que parece que aquelo foi un pouco precipitado, por o que a nos din, ten que ver con que hai nese pabillón polideportivo foron investidos máis de 100.000 euros fai un ano e pico, na pista central que parece que quedou deteriorada con rayazos, bueno, en resumidas contas, sina que eso depende do Concello do Carballiño, o que solicitamos é información ao respecto de si por parte da Diputación Provincial houbo algún tipo de colaboración, porque apareceron algunhas fotos nas que había vehículos da propia Diputación que estaban axudando a recoller toda a intendencia do acto. Bueno, pues preguntar si por parte da Diputación houbo algún tipo de apoio, sexa económico, técnico ou material nese acto partidario que se celebrou o día 9 de maio. Como é obvio, non houve ningún tipo de apoio máis co que se presta a calquera concello que solicite un apoio como o que foi. Concretamente, o tema dos rayazos, esas historias son un aditamento a todo o que hai, é unha foto dun coche da Diputación un sábado, o domingo, pois nada, recollendo a protección que se utilizou no pabellón, na pista do pabellón precisamente onde se celebrou o acto, o mesmo feita unha solicitude feita por o Concello de Carballiño, no marco da solicitude nós fixemos, claro que como partido fixemos a solicitude, lóxicamente fixemos a solicitude, pagamos a tasa que corresponde, só faltaría. Que pode haber algunha que foi ao mellor con menos tempo do mellor do previsto, pero non estaba previsto ali, era moita xente e era por cuestións de tempo, foi por cuestións meteorolóxicas, non se facía lóxicamente ali, pero non houve ningún tipo, seguiuse as reglas ordinarias, ou fixose a solicitude, e, bueno, efectivamente se poden causar perxuicios de que daquel día, creo que foron mínimos, pero algún perxuicio se pudo causar efectivamente aos usuarios, bueno, mesmo que nas campañas electorales cerramos pabellóns, cerramos auditorios e cerramos outras cousas, tamén co pase de campaña electoral e podémoslo facer, e podemos facer todo o mundo, e aquí pois é un acto que pode facer ustedes mañá e o Concello pode conceder exactamente o mesmo, nas mesmas condicións, e a Diputación faría o mesmo que fixo, que foi, o Concello solicitoulle como solicitan o desinzo para a celebración de Alimagro ou outros calquera unha protección para a pista para que non se dañara, e o que fixo a Diputación foi o personal da Diputación foi axudarlle como a calquera outro concello en calquera outra circunstancia instalar a protección e ao día seguinte recoller a primeira hora que é a foto que houve para que non entorpecer nada o dos días seguintes, non houve nada máis que eso. Vale? Calquera solicitude que se faga, efectivamente, pois insisto, o caso de Alimagro en Xinzo, onde se prestou ese mesmo tipo de protección por unha feira, se pode prestar en calquera outra. Se ten prestado en moitos outros sitios. No seu momento se prestou aquí no pabellón de Ourense, en Ourense, en outros sitios, eses medios que ten a Diputación, que non son solamente a protección do piso, son a veces arcos que piden, evidentemente non vamos a pedir nada deso, pero que se piden arcos, se piden roller, bueno, un montón de opcións que hai por aí e que se lle prestan a calquera concello. Neste caso, evidentemente, non se pediu máis que o pediu o Concello básico, que era a protección, lóxicamente, do chan, outro tipo de colaboración. Ese é o que eu. En ningún outra colaboración. Simplemente unha anotación que nos parece ben, bueno, trasladaremos, que eu non estaba ali, evidentemente, trasladaremos esta información que vostedes nos di, pero hai unha diferencia con respecto a Alimagro, outras as que fai referencia e é que son organizadas por os concellos e isto era organizada polo Partido Popular.
Entón, Nos pedimos a autorización ao Concello. sí. Vale, e o Concello autorizou. Cando hai un mitin nunha campaña electoral, tamén é organizado por os partidos e, sin embargo, é presta ao Concello. Claro. Que pasa? Que a diferencia é que se isto facemos nunha campaña un día de campaña e o pedimos e o fan todo o mundo pode facer e utilizar todo e nós non podemos utilizar. Presidente, Pois xa está, non pasa nada. si na propia pregunta xa plantexamos que nos parece estupendo o uso dos espazos públicos, pero insisto, hai diferencias. Alimagro foi organizado por un concello e cando hai un meeting está basado nunha legislación electoral que obliga que se poña a disposición, bueno, bien. O cal, neste caso, era un acto partidario para o uso público dunha instalación que, efectivamente, como vostede recoñece, supúxolle as actividades deportivas que se celebraban ese día un inconveniente, bueno, pois, vale, vamos a dar por feito de que, efectivamente, independentemente da organización política que sexa, o trato vai ser, ese é o criterio, exactamente o mesmo. Non ten ningún problema. Se queren mañá que faga un acto bloque e lle poña esa protección parte da Diputación, se ten capacidade, non o dude que o ten exactamente. O bloque, o PSOE ou o Democrático. Non o escrito. Non ten ningún problema. Vale. Venga, que depois había unha pregunta aí en Boche. Sí, Boche. Este me toma así. Con respecto ao teatro ao principal, como se realiza o acceso a persoas con capacidades especiales ás plantas superiores? Non sei. Hai acceso universal no teatro principal? Pero mellor habrá acceso a persoas moi reducida, pero habilítanse abaixo, na entrada, non se soben arriba. A ver, sí, eu xa sei que abaixo se pode, pero calquer persona que queira subir aos palcos o conocido galiñeiro non ten acceso. Bueno, pero Ou as plantas, por exemplo, na planta superior. Pero, a ver, o acceso ao local teno, e aos espectáculos teno, a un sitio concreto, a mellor tampouco ten ao cima da Torre Eiffel. Non, Pois bueno, xa. é o mismo, nin a Sagrada Familia. Pero na última planta, que é onde está ensaiando, iba a decir Castro Floxerón, a Coral de Ruada, é imposible asistir, por exemplo, aos distintos obradoiros que fai a Coral de Ruada a unha persona que vai en cadeira de rodas. Non sei, teño que mirar. A ver, esa era a pregunta porque sí que me sorprende que un sitio público como o teatro principal non teña acceso universal. Bueno, é un edificio catalogado onde tamén se poden facer as obras que se poden facer, Pero bueno. Entonces eu non sei exactamente, pero eu sei que o acceso está garantizado a planta de abaixo. Agora arriba, pois non, probablemente se pode facer. Bueno, mira, poñemos a pregunta aquí. Moi ben. Vale, quedan rematadas logo as conxas.